O Concello de Catoira viviu un histórico pleno de investidura que rematou con Xoán Castaño como novo alcalde da vila. A pesar de que o PSDG foi a lista máis votada con 5 concelleiros, dende a bancada popular abrían as portas a unha posible negociación co BNG para arrebatarlle o bastón de mando a Alberto García. Ambos partidos aseguraron que non habería pacto, pero finalmente o PP de Catoira apoiou a candidatura de Xoán Castaño. O BNG presentou a candidatura cumplindo o mandato da Asamblea. O PP apoiou esta candidatura, pero non estamos gobernando, non hai un goberno conxunto, é dicir, iso non hai un pacto. O novo alcalde asume o reto con responsabilidade e co obxectivo de gobernar para todos os veciños e veciñas de Catoira. Non é necesario ni tan siquiera ter un orzamento moi importante como a transparencia, a defensa da igualdade para todas e para todos os veciños de Catoira, a rexeneración democrática, e entón creo que nese campo temos moito que facer. O líder dos populares asegurou que foi o seu voto máis difícil, pero que tomaron a decisión cumprindo ca petición dos veciños. Os tres concelleiros do PP votaron baixo berro de por Catoira. Histórico, a verdade é que era un cambio necesario, un cambio que facía falta. Era a única opción que tiñamos por Catoira, polos veciños, algo que nos estaban pedindo, que a nos votou pedíanos isto, e nos cumplimos, sempre vamos a cumplir con o noso concello, cos veciños, co pobo, que é quen máis ordea, e aquí estamos sempre para facer o que eles nos piden, isto é que nos pedían. Iván Camaño advirte o BNG que debe cumplir cos veciños e que estará no goberno para asegurar que iso suceda. A Catoira espéralle unha presión forte do Partido Popular ao BNG para que cumpla como ten que cumplir. Esperemos que un goberno positivo, un goberno que leve a Catoira ao máis alto, porque nós estaremos aí con eles, facendo todo o posible por mellorar Catoira sempre en todo momento. A responsabilidade destes partidos contrasta co enfado da bancada socialista. O atantón alcalde, Alberto García, non entregou o bastón de mando ao seu sustituto e a concelleira Purificación Quintáns abandonou o pleno berrando que risa me dais, mentre Xoán Mariño dirixíase aos veciños presentes no pleno.